Despois de máis de 3 semanas parados a consecuencia da toxina, os mariscadores noieses regresaron hoxe á actividade nas súas concesións. Fixérono con boas expectativas e tamén con ganas de volver ao traballo. Claro, levamos 4 semanas sin poder ir. Bueno, se mañán é jueves. Iba case lá un mes. Bueno, facían falta os cartos, a todo mundo lle fan falta. Un mes parados notase ben, mas nestas épocas que valía ben, estábase ganando un xornal e notase, claro. Home, despois dun mes sin facer nada, moitas. Hombre, es casi un mes parado, un mes parado con seguro que ya fue a tomar por eso. Y estábamos esperando a trabajar, claro que sí. Neste primeiro día, a práctica totalidade dos mariscadores, tanto de a pé como de a flote, puideron collerse en dificultade os cupos establecidos, debido á abundancia de marisco e tamén ao seu bo tamaño. Bastante boa. Berberecho bo, cupo de japónica. E bueno, babosa e fina no, nada. Pero bueno, berberecho é bo. Mira, segunda, algún de primeira e depois terceira. Bueno, como estaba antes da campaña, de que pechara lá pola toxina, ahora a ver o que pasa pola tarde, o que pagan. A ver se non cae o precio ou se aguanta, e se aguantara, era bastante bo. Moi ben, os cupos moi ben, moi fácil. Nós en media hora había 3 cupos xa. Sí, bueno, algo máis grande, o que pasa é que está máis delgado, que o berberecho delgaza. Pero bueno, para o de tamaño bo. A única desconfianza para eles o prezo que o marisco puidera quedar en lonxa. A ver, polo que contactamos nós os compradores teñen gana, non, de coller o marisco porque ainda está chea a vianda e bueno, todo o mes de novembro ainda veñen as conserveiras e o do fresco tamén, pero sobre todo as conserveiras eu penso que vai ter un precio similar a como cando paramos. A maioría dos mariscadores confían en que o episodio de toxina non volva a producirse, algo que non poden asegurar con rotundidade, e así poder manter un nivel aceptable de ingresos, xa que o mercado se atopa prácticamente desabastecido, tanto para o fresco como para as conserveiras.